Había na Serra, había no Carrascal, había nas Miuteiras, había no Chao de Batán. E había, alá arriba no Sobreiro, se chama, e había en Rubillón. Minas é só unha. O que pasa é que é un filón que ven de sur a norte ou de norte a sur, como queiras. E son igual na Acevedo que en Rubillón, que en Taboazas, que en Doade, que en Presqueiras. E onde se explotou máis foi acá, que se chama o Sobreiro, aí indo pola carretera hacia Portela da Cruz. Eu a mina, xa cando nacín, xa andaban as minas, porque foi despois da posguerra, houbo moita necesidade, moita fame. Sacaban o metal porque Franco mandaba a Hitler para Alemania, para a guerra. O fuerte era o estaño, non había outro. Metal aquí, non máis, chamábamoslle metal, non? Pero agora toparon o litio e ainda van máis abaixo. O pesadelo comezou a principios do ano 2000, 2002, por aí, que activaron o que é o permiso de investigación, que é o paso previo para poder abrir unha mina. Despois eso venderonlle a unha empresa que se chama Solid Mines, que era canadiense. Solid Mines empezou a facer sondaxes, estudiar o terreo e presentou un borrador de proxecto no ano 2013. Este primeiro proxecto, digamos, non quedou en nada. A empresa no 2015 vendeu o que é o permiso de investigación. A que comprou foi a Sanca, que é a actual promotora do proxecto de minería. Nun principio tamén fixo máis sondaxes e presentou un proxecto no ano 2018. No 2018 o que pretendía explotar era todo o permiso de investigación, que abrangue 11 kilómetros, desde Presqueiras en Forcarei hasta Taboazas en Concello de Avión. Pretendía explotar estaño, tántalo e rubidio. Nos enterámonos no 2020, alarmados de tamén que a Xunta decidira tramitar o proxecto sin avaliación de impacto ambiental, é dicir, que un proxecto desta envergadura, porque o proxecto prácticamente é similar ao actual. E houve a sorte de que a Conferencia Geográfica nese momento fixo un informe desfavorable, coa movilización que houve social e alarma, pois ao final o proxecto e a Xunta non lle dou autorización para facer ese proxecto no ano 2020. A empresa deronlle unha prórroga de 3 anos de permiso de investigación do 22 hasta o 25, e no 25 pois presentou o proxecto que estamos agora encima. Pretende explotar fundamentalmente litio, solo aquí na zona central de Doade, divide o permiso de investigación fraccionan varios cachos para un pouco minimizar, aínda que a intención deles o proxecto explotalo completamente. Agora digamos que só fan a parte inicial central en Doade, e a de Presqueiras e a de Taboazas en Avión, pois deixan para sucesivas fases, non? De sol a sol. Iban de noite e viñan hasta que se puña o sol. Traballaban esclavizados de todo. Pero mulleres e chavalas novas e todo, a mina para ganar, que non había que comer. Traballaban mulleres como homes igual. Metíanse abaixo a acabar como os homes. Despois lavando ali no lavadero que tiñan na agua, restillaban e quedaban ali o metal, sacaban e volvían a coller outro. As mulleres eran no lavadero, e os homens eran os que cavaban a terra, o barro, como lle queira chamar, era o barro. E traíano para aquí, e botábano aquí, coa sacha ou máis co restrillo. Depois, cando o que levabas como unha hora ou case 2 horas, era cando se lle rebeixaba para sacar o estaño, o algún. Era así, cada 2 horas se sacaba e arrumbábase por un lado. E cando era a noite, era cando se limpaba como era debida e se traía o dono para a casa. Pois claro que se contaminaría, ainda non se sabía, pero esa escombrera grande que saeu aí onde hai as chimineas para baixo, esa está a escombrera á vista, aí hai contaminación. Aí va para a agua. Os ríos perdidos, non o deixaban na agua para os campos, todo arruinado. Pois viña a agua sucia de lavar, para sacar o metal. A sucia era negra e outra era media blanca, depende como fose.
Os animales non había que buscar e a ver onde había para que pudesen beber. Como facían? Bueno, cando era cara á noite, cando saían de traballar, se era no brao, ás 6 ou ás 7 xa saían de traballar. E cando era no inverno hasta a noite. Había que esperar aí no monte cando se fosen para que os por bebesen. Estaba a auga limpa, senón non bebían. De inverno aquí chove moito, deixaba toda a porquería e arruinábanos os campos. Viña os arroios e viña toda a porquería. Despois había que andar co cesto e unha galleta para limpar. Os veciños, se protestaban porque, ademais, como querían regar os prados, ou queríamos, con esa mesma agua que eles facían lavados, e os prados están para baixo e a mina está para arriba, porque arriba da mina non hai prados de monte cos dueños, pero ese non está a herba como están os prados para as vacas. Entonces enchían o prado de arroio. O arroio é o que sai coa terra máis coa agua do lavadeiro. E vai para o regueiro e ti colle a agua do regueiro e pumba, vai para o campo. E tapa a erva o arroio. E xa había minas máis arriba que lle tornaban a agua para os campos. E o Ribeirao, que era dai de Doade, e aquel non lle tuvo medo aos mineiros. El loitou sempre contra os mineiros. Dicía, minas son pantominas, mineros pantomineros. Unhos van e outros volven, e os campos sempre foron regados. El iba a coller a agua que lle cortaba. Pero do outro lado, outra señora que era daqui, vendeu o campo. Firmou que a certo tempo volvía a ser para ela, pero quedoulle a area que o lavaron todo de que lle servía o campo. Era unha fonte moi boa que saía para ali, para os prados. E ao meter a galería fonda, cando anduveron na mina, colleron a vena, ala, veuse para ali. Agora se meten esa que vai toda aí por trás, que vai a 500 metros de profundidade, a agua vaixanos toda, quedamos sin agua. Os impactos que terían nas afeccións das augas, da xente, do ruído, das vibracións, as emisións de polvo. Non sabemos tampouco que afeccións tería para a saúde, pero consideramos que serían moi perxudiciais. É unha mina subterránea, no principio está concebida así, como no anterior, que chega hasta 300 metros de profundidade sobre o nivel do terreo, pero é imposible que todo o material que saquen que o poidan volver a meter. Nos consultamos expertos na materia e din que iso é imposible, entón nos consideramos que esa é a forma de obter os permisos de forma máis sinxela, pero unha vez que despois teñan a concesión, pois sería un paso moito máis sinxelo pois facer unha balsa en superficie con residuos tanto da planta como da propia mina, non? Agora mesmo serían unhas plataformas que se farían con residuos de mina pois para facer o que son as instalacións onde separan os minerais, onde trituran todo o mineral e as instalacións que necesitan para os traballadores, non? Había Ceberte, había mina tamén a galería. Había que era unha metida de pata ao non haber medios para apuntalar. E aí morreu un señor, cavando nun burato, xe iba a fondo, veuselle unha ribada, e despois morreu outro, que aquel non conocín, un chaval de 16 anos, que andaba na mina, tuvera o anai de solteira, e morreulle tamén. Cavaban fondo cando iban, e viñeselle a ribada, e ali os atrapaba. Aí, para os de Doade, despois para arriba no noso, houve outros dous. E aí tamén un que era daqui, colleu a silicosis de andar na galería, que despois abriron chimeneas de arriba, que agora cercáranas con estacas de alambre, porque van fondas, ya andaban as vacas, agora ardeu o monte xa non sei cantas veces onde van as estacas. Aí é un peligro. A xente que traballaba por súa cuenta, como vos estou dicindo, tiña os seus lavadeiros, picaba na mina e xa está. Non lle podían dicir nada porque o monte é noso. E ese estaño aquí non había que no comprara e iban a vender a Santa Mariña lá
hai unha mina moi grande en Presqueiras, do lado izquierdo, indo para Cerdedo, iban vendelo alá, levábano ao lombo, non había outro medio, porque burro non tiñamos, que para burro xa levábanos. A eles non lle pagaban moito, pero conviñalle máis sacalo eles por conta propia que a traballar para os outros. Os outros pagaban unha miseria, pero había necesidade, había que ir para comer. 42 anos de concesión, sí que sería pois, unha vida laboral, pero as oportunidades que din eles de que van a dar traballo para a xente da zona, eso, cantas enxeñeiros de minas hai aquí? O que supoñemos é que virá moita xente, pero mal pagada, xente de fora, de outras minas que terán en outros países polo mundo adiante. Eu non sei, aí xa chavamos. E chegou o tío Zendón, traía 2 señores. Eu non me, antes sabía un nombre, pero agora eu non me acordo o nombre dele. E chegaron, buenos días, estades traballando aquí no maíz, e non sei que. Sí. Ela que tran de novo. Pois teremos que vimos un dos tedes que lle queríamos que ten metal o campo alá embaixo, entrar nelo. E a miña tía agarrou a sacha e dixo que vos mato coa sacha se non entrades no campo. E o home dixo, ai señora, non se poña tan brava, non se poña tan brava, non é para tanto. Si, e por fin non entraron, porque nós tiñamos sabido, ou nos dicía o tío Zendón, que non tiñan permiso de facer as cousas. E ao non ter permiso de facer esas cousas, se un lle dicía por voluntad, bueno, pois faceo moi ben, pero ao dicirlle que non podían entrar. O noso monte está todo furado por atrás. Despois ainda viñan furtivos que nos roubaban nas nosas propiedades. Aí. Levaban porque había moito metal nun prado noso. Cando se topaban con rocas ou cosa por estilo, a persona que puñalle un cacho así de mecha ao cartucho, e ele escapaba para fora e dicía, a mina, isto que vai haber tiro, non? E tal, a xente xa non se arrimaba, porque salían pedras ou salía terra, salía todo, non? Como dicía, fuego, fuego, e gritaban, e a xente xa escapaba. E dicía 3 veces. E despois quedou unha que a pobre avisaba a cuñada e chamabanlle Felisa. E dicíalle ela, fuego Felisa, fuego 3 veces, porque ás 3 veces xa saltaba o barreno. E despois quedoulle fuego Felisa. A señora, fuego Felisa. Pero avisaban, porque andaba a xente coas vacas, apañando na leña, e avisaban para que escapara a xente, que non estuvera cerca. A contaminación das augas, despois o risco a perpetuidade das entulleiras que fagan fora, porque sería como, sempre estaría esas plataformas que van a facer, onde van a ter as instalacións, aparte terían que facer outras de residuos mineiros, que consideramos que ten que facer máis, esas teñen unha altitude que vai ser considerable, entón está en risco de cair porque a restauración non fan. Está comprobado que noutras minas que hai tanto en Galicia, en España, e noutros sitios do mundo, hai fallas catastróficas, que eso derrúmbanse e poden ir hacia os povos, hacia Doade, hacia Acevedo, hacia Correa. Entón, estamos nun perigo constante. Pechouse a mina cando se abreu que pois foi nos 60 que se abreu que puderon ir as mulleres para Alemania, Suíza e a emigración para Europa. Acabouse a mina. Emigraron as mulleres e ganaron máis que os homens. Non houve un muineiro que non deixara deudas no pueblo. As minas están abertas, non as taparon. Esas minas tiñan que estar tapadas. E varillas por aí que estape o que sacou o estaño. Bueno, non lle dá o caldo para a lavadura. Son trincheras de burato moi grande, non? Caían os animales, ou aunque sea a xente, se descoidaba. Ainda houve algo así de se xuntar a xente e de tapar algo, pero non moito. Moito porque non había xente. Por certo, que se foron e deixaron o transformador posto e morreu un rapaciño de aí arriba.
vai mirar onde van os rapaces que poden ir ali e non se pode ir ali. E foi atrás deles, e que fixo? Dixo, aquí non se pode tocar, mira este cable, que ata punxa que estou electrocutado. Morreu electrocutado el con que tiría. El nacera no 46 e foi no 65. Eu pensaba que non viñese, que os poucos días que nos quedan de vida, que nos deixasen estar como estamos. É mellor marcharse de aquí, porque unha mina de tantanio e litio e toda esa madre, ya me dirás. Pois sería unha segunda emigración, sería pois un abandono total. Sei que vai vir, porque xa Bruselas interviene nese tema. Vemos unha gran manipulación nos medios de comunicación tradicionais fundamentalmente que din la mina de Doade aprobada, Europa aprueba a mina de Doade, cando simplemente a mina se non ten as autorizacións aquí en Galicia non significa nada o feito de que sea estratégico, non? Eu non quero a mina. Despois de pasar xa o que pasamos coas minas, nin quero saber delas. É que nos quenten a agua, acabou. Que nos contaminen, rematou. Fora a mina. Eu son contra a mina.